España incorpora a súa fragata máis moderna para defender o Mediterráneo dos ataques de Irán. É a Cristóbal Colón, con base en Ferrol, que vai acompañar o portaavións de propulsión nuclear francés Charles de Gaulle. O envío do buque militar transcende só un día despois de que o presidente Sánchez recuperara o non á guerra. Que tal? Boas tardes. A fragata integrouse no dispositivo militar liderado por Francia o luns, é dicir, antes da declaración de Sánchez. Está previsto que chegue a Chipre o martes da próxima semana. Os socios do goberno piden explicacións. O Executivo asegura que a fragata exercerá labores defensivos. Un grupo francés con otros países de la Unión Europea en labores de protección, posible evacuación, mientras que la actuación que pretendía el presidente Trump eran labores de ataque desde las bases españolas. Acompáñenos que entramos no centro de saúde máis moderno de Galicia, está en Vigo, dará servizo a partir da semana que ven a un de cada 7 veciños da cidade. O presidente Rueda di que é unha referencia para os que están en construción. Un accidente de tráfico brutal deixa un morto e 3 feridos en Lugo. O coche saiu fora da estrada, acabou batendo contra unha árbore na zona do Paseo do Rato. O estado en que quedou esa árbore danos unha idea da violencia que tivo o impacto. E parece un milagre, pero unha muller de 70 anos sobreviviu despois de que se lle caera en riba a casa en Albacete mentre se la dormía. Os bombeiros conseguiron sacala consciente de entre os cascallos. Os Reis abren a Feira Internacional de Arte Contemporánea, percorreron algunhas das máis de 200 galerías de Arco e pararon para falar con galeiristas e artistas. Por certo, con presenza galega, logo imos velo. Nos deportes, mañá o Celta recibe o Real Madrid en Balaídos. Os brancos teñen 8 baixas, traen 2 derrotas consecutivas en Liga, pero Claudio Giraldez non se fía. Evidentemente vienen 2 derrotas, que no es algo normal o habitual en un equipo como el Madrid o como el Barça, y eso les hace, creo que, todavía más peligrosos, y sabemos que si algún día se podrían despistar, ahora mismo no va a ser, porque no es habitual esa racha de resultados. Que lles vou dicir que non notaran xa? Temos que falarlles dun cambio brusco no tempo. Esas temperaturas primaverais das últimas horas, esquecémolas, pasamos a un panorama cos ingredientes propios do inverno, con chuvia, vento, frío e ata neve. Tamén no litoral falamos de empeoramento. Na Costa da Morte, nas Rías Baixas, actívase un aviso laranxa. España envía a fragata de guerra máis moderna da súa armada a Chipre, ás portas da zona de guerra. Trátase da Cristóbal Colón, que ten base en Ferrol e que acompaña dende o pasado luns o portaavións francés Charles de Gaulle e que outros navíos da armada grega en labores de escolta, de protección e de adestramento no mar Báltico. O Ministerio de Defensa di que tamén utilizarán o buque de aprovisionamento Cantabria para suministrar combustible e prestar apoio logístico no que sexa necesario. O envío coñécese horas despois da reunión entre a ministra Margarita Robles e o embaixador dos Estados Unidos, pero a fragata xa se uniu á misión francesa o luns, é dicir, hai 2 días. Unhas horas despois de recuperar ou non a guerra, o goberno envía un buque militar á zona en conflito con labores defensivas. Ademais, unhas palabras da ministra de Defensa ante o embaixador dos Estados Unidos están, María Cheda, xerando polémica. Pois sí, podería ter dito a ministra de Defensa ante o embaixador norteamericano que está ao carón de Trump. Iso explicaría posiblemente unha mensaxe pouco posterior da Casa Blanca na que dicía España recúa, está ao lado dos Estados Unidos, pero a ministra Robles insiste en unha noticia falsa, di que ela segue na mesma posición de sempre e non á guerra. O certo é que hoxe o Executivo anuncia que envía esa fragata a máis moderna de toda a frota a Chipre despois dos últimos ataques de Irán, unha acción que está a molestar e moito os aliados habituais do Executivo, que piden a súa explicación no Congreso dos Deputados. Tamén a piden os populares, pero non polo envío desa fragata, senón por todo o operativo español dentro deste conflito.
Me dirijo a vosotros. A ministra de Defensa nega que a participación da fragata Cristóbal Colón no operativo desplegado en Chipre supoña que España entre na guerra. En absoluto, esto es un grupo francés con otros países de la Unión Europea en labores de protección, posible evacuación, mientras que la actuación que pretendía el presidente Trump eran labores de ataque desde las bases españolas. Sumar apoia o envío da fragata. Es un envío defensivo y en el marco de la Unión Europea. Pero PP afea ya incoherencia. Dice no a la guerra al mismo tiempo que manda una fragata de guerra a la guerra. Y lo que ya es el colmo. Polemiza con Trump en público el mismo día que se acerca a su embajador en privado. Que nas últimas horas a ministra de Defensa reuniuse co embaixador estadounidense para repetir a postura do goberno. No a la guerra. Con todo, o PP nas súas redes sociais asegura que o que lle dixo a ministra é que ela estaba con Trump. Robles nega o di que falaban da temperatura da sala e replica. Debería darle vergüenza en un contexto como el que estamos viviendo. A esa mesma hora en Washington comparecía a voceira da administración Trump e anunciaba en conferencia de prensa que España acordara cooperar co exército americano. O ministro de Exteriores volveu desmentilo. Se lo desmiento categóricamente. O goberno insiste en que non se usarán as bases de Rota e Morón para atacar Irán a pesar das ameazas comerciais de Trump. Nunca antes as relacións diplomáticas entre ambos os dous países atravesaran un momento tan delicado. Fíxense, porque a guerra de Irán está realmente ás portas de Europa. Atendemos á localización de Chipre, o país que foi bombardeado por Teherán por ter bases militares do Reino Unido. A poucos kilómetros de Turquía, moi preto tamén do Líbano e de Siria. Pois ben, ata este punto en concreto, ata esa parte máis oriental do Mediterráneo, o Reino Unido xa enviou un destrutor, Grecia e Francia cazas e buques de guerra, e agora sabemos que España enviou ata ese punto a fragata Cristóbal Colón. Italia implícase tamén. Vai enviar barcos militares a Chipre, defensas antiaéreas aos países do Golfo que pediron axuda. En Italia non descartan ir máis aló e enviar apoio directo aos Estados Unidos en Irán, pero sempre que o autorice o Congreso. E Francia anuncia que vai permitir que os avións dos Estados Unidos poidan utilizar as súas bases. Transcendeu tras a videoconferencia coa xefa da diplomacia europea. Kallas propón que Ucraína comparta cos países do Golfo a súa experiencia para interceptar drons. María. Sí, a alta representante da Unión para a Política Exterior, Kaja Kallas, asegura que os mesmos drons que atacan Kiev están agora dirixíndose contra aliados en Oriente Próximo. Por iso, na reunión urxente que están mantendo os ministros de Exteriores dos 27, propón estudar a produción de interceptores de drons e compartir a experiencia de Ucraína. Kallas, ademais, acusa a Irán de exportar a guerra e insistiu en que, pese ás diferentes opinións, como a postura de España, a solidariedade entre os Estados membros segue sendo clara. Na mentre, semella que Francia implícase un chisco máis no conflito, como dis, autorizando o uso temporal das súas bases no Golfo para os avións estadounidenses, un anuncio que chega tras a conversa telefónica entre Trump e Macron, que tamén despregou no Mediterráneo ao seu portoavións Charles de Gaulle. Dende a OTAN, o seu secretario xeral, Mark Rutte, di que os aliados están unidos nesta guerra. Explica que todos os países da Alianza Atlántica apoian as accións do presidente Trump e ignora as diferenzas expresadas por España. Obviamente, a OTAN non está involucrada directamente, pero os aliados están a proporcionar axuda clave. Así que a OTAN está sendo unha plataforma de protección para os Estados Unidos, porque, sen os aliados europeos, os Estados Unidos terían dificultades para manter esta campaña contra Irán. Ante da OTAN está sendo España. Cun chío, Irán felicita a actuación de Pedro Sánchez pola súa declaración do non á guerra. Nos Estados Unidos alertan de que recibir felicitacións do réxime iraniano significa que España perdeu o rumbo. O conflito podería ir para longo.
Irán atacou un petroleiro dos Estados Unidos no Golfo e alcanzou un aeroporto en Azerbaiyán. A capital iraní, Teherán, sufriu hoxe os bombardeos do exército israelí. No sexto día de guerra, alónxase a idea de que o conflito vai a rematar en poucas semanas. Un conflito con distintos escenarios. Comezamos en Qatar, na súa capital. O goberno vai evacuar os que viven preto da embaixada dos Estados Unidos. As delegacións diplomáticas están sendo obxectivo ali de Irán. En Tel Aviv, Israel, nas últimas horas, a cidade quedaba varias veces deserta despois de que soasen as alarmas antiaéreas. Tamén en Israel vemos en imaxe outra cidade, Haifa. É unha cidade portuaria moi exposta aos bombardeos que chegan dende o Líbano. A última imaxe que lles mostro, Beirut, precisamente a capital no sur do país, Israel e os Estados Unidos lanzan unha ofensiva coordinada contra a milicia de Hezbollah. E ali precisamente está Marcos Méndez. Si, os continuos bombardeos en Beirut, pero sobre todo no sur do país, causaron xa máis de 80.000 desplazados. Aquí nesta escola que teño ás miñas costas hai máis de 4.000 persoas. Non nos deixan gravar dentro, pero puidemos entrar esta mañá e o que vimos son corredores e aulas completamente ateigadas de xente, sobre todo xente maior, pero tamén moitos nenas e nenos. Algúns dignos que tardaron máis de 20 horas en percorrer tan só 100 kilómetros para chegaren ata aquí, que hai menos axuda que en 2024, ainda que vemos continuamente voluntarios que lles achegan comida e roupa, e moita xente nas rúas aquí ao redor, agardando por un oco, dignos que mentres durmen nos coches ou na propia rúa. Unha das consecuencias da guerra é a suba do prezo do petróleo. O barril de Brent, o de referencia, sobe un 2% e causa inestabilidade nas bolsas. Está superando ese barril os $83. O IBEX 35 español abría baixando un 0,19 e as principais bolsas europeas tamén arrancaban en negativo. España, por certo, depende da subministración de gas natural e de petróleo dos Estados Unidos. Dámoslles algúns datos relativos ao ano pasado, 2025. O 30% do gas que usamos nos fogares e nas empresas chega precisamente dos Estados Unidos. No caso do petróleo, importamos un 15% do total. De aí a preocupación que hai a posibles represalias dende Washington. Está por verse o envío da fragata española a Chipre serve para que retiren as ameazas dun embargo económico. Rosa Conde. Ata agora, Estados Unidos non reaccionou ao envío da fragata española Cristóbal Colón a Chipre. Haberá que esperar se fan algún comentario ao longo do día. Ata as 4 da tarde de da noite en Galicia, cando recibirá ao Inter de Miami de Messi, o presidente Trump non ten previsto ningún encontro coa prensa que poida preguntarlle ao respecto. Hoxe tamén seguimos moi pendentes de calquera reacción ao desmentido do goberno español que nega colaborar militarmente con Estados Unidos, como asegurara a secretaria de prensa de Trump. Os empresarios piden reconducir o desencontro cos Estados Unidos. O goberno pensa xa en medidas para paliar danos na economía española. A ministra de Traballo compara o escenario actual co da pandemia e fai un chamamento á tranquilidade. Yolanda Díaz asegura que o goberno está preparado. Tenemos muchísima experiencia, créanme, y por tanto ya lo hemos hecho y lo vamos a volver a hacer si es necesario y ojalá que no sea necesario. Ante una guerra que es ilegal, mantenemos nuestra posición, pero sí estamos preparados para tomar las medidas que sean menester. Sindicatos e patronal reuníronse coa ministra para acordar medidas. Os empresarios advirten que o pulso cos Estados Unidos non beneficia os intereses de España. Que podríamos llegar a tener no solo una escalada en la energía, sino también incluso un problema con la energía. Y digo un problema con la energía porque bueno, yo espero que eso no pase, pero efectivamente dependemos en un 30% en estos momentos del gas de Estados Unidos. Lo que pedimos al gobierno es, bueno, pues
que sepa reconducir esta situación. Os sindicatos creen que é coa Unión Europea e non tanto coa OTAN con quen debe aunar posturas o noso país. Nuestro destino es el destino de los países de la Unión Europea y ahí creo que es donde tenemos que encontrar los elementos de protección necesarios en un conflicto que lo que sería importante es que se acabe cuanto antes. Yolanda Díaz completará esta rolda de contactos cos axentes económicos esta tarde cunha xuntanza cos autónomos. Esta mañá chegaban a Madrid 170 españois dende Omán no primeiro avión militar fretado por Defensa para repatriar os cidadáns que quedaron atrapados. Exteriores cifran uns 3.000 os que xa regresaron da zona de conflito. Sobre todo, viñeron en voos comerciais. Son os últimos españois que regresan a casa dende a zona de guerra. 171 persoas evacuadas dende Omán nun avión do exército. En una misión de rescate en la que han tenido que sobrevolar espacios aéreos complicados y difíciles. Dende que comezou a guerra, regresaron da zona uns 3.000 españois, sobre todo en voos comerciais. Se concluyó que lo mejor era ir al Cairo vía terrestre y del Cairo pues en un avión a Madrid, ¿no? Claro, eso había que meditarlo mucho, por ahí llegaban los misiles, ¿no? Hoxe chegan a España outra vintena de persoas que estaban en Irán cando comezaron os ataques. Ya no quedan en estos momentos en Irán españoles que hayan solicitado salir, queda un pequeñísimo grupo de algo más de 130 españoles, pero es gente que ya ha decidido no salir. Segundo Exteriores, a maioría dos 30.000 españois que estaban nos países da rexión cando comezou a guerra residen alí e non solicitaron marchar. Pro resto prometen asistencia ata que todos consigan sair e para iso están reforzando o persoal en varias embaixadas. A partir da próxima semana, Vigo vai ter un novo centro de saúde e dará servizo a un de cada 7 veciños. Permitirá, ademais, reforzar a atención pediátrica e a saúde mental. Olimpia Valencia comezará a funcionar o luns. Será o terceiro centro de saúde integrado de Galicia, tralo de Lugo e de Lalín, e chamas así en homenaxe á primeira muller galega licenciada en Medicina. Vai mellorar a atención primaria e ampliar os servizos sanitarios. Permitirá reforzar dúas áreas prioritarias para a sanidade pública, como son a atención pediátrica e a atención á saúde mental, converténdose nun referente nacional desta integración entre niveis asistenciales. 42.000 vigueses serán atendidos nestas instalacións, un edificio moderno onde antes estaba a Audiencia Provincial. Isto non deixa de ser un continente, o contido está aquí, e, polo tanto, se xuntamos o mellor contido, os profesionais e as persoas que van vir aquí, cun continente que creo que está á altura de todos eles, o resultado é magnífico. A Xunta investiu neste centro 17 millóns de euros. Aos poucos, as cidades van cambiando o seu aspecto. A busca dun maior aforro enerxético muda a estética dos edificios. Nos últimos anos medrou dunha forma, podemos dicir, exponencial a demanda deses sistemas que son máis modernos para illar as fachadas, e isto leva consigo tamén un aspecto absolutamente distinto. Unha fachada ventilada é un sistema de illamento exterior. Utilízase, por exemplo, la de roca diante do propio ladrillo do edificio e deixase unha pequena cámara de aire de 3-4 centímetros. Finalmente leva un revestimento exterior, suxeito por un sistema de ancoraxe para os paneis. O que busca é acabar coas humidades e favorecer o aforro enerxético, aínda que a estética non convenza a todos. Claro, a ver, eu uso un pouco para gustos, por exemplo, eu non poñería unha fachada ventilada moderna, por exemplo, no centro de Santiago, na zona vella, pero si zonas novas das cidades, barrios así dos anos 70, 80, pois sí que lle está un toque máis moderno e tamén aumenta o valor das viviendas. Agora son as propias comunidades de veciños as que propoñen este tipo de solucións para os seus edificios, xa sexa o SATE, algo máis económico, ou as fachadas ventiladas. Ahora, actualmente, co parque embellecido que temos de edificios, porque xa moito superan 50, 60 anos ou máis incluso, o que xa se debate é sempre facer actuaciones de eficiencia energética. Quedanos unha obra que ao largo do tempo sí que o amortizas en consumo eléctrico e en consumo de gas e en consumo de cualquier tipo de calefacción ou de refrigeración. As empresas apuntan un aumento deste tipo de traballos nos últimos anos, sobre todo dende a pandemia, coa chegada das subvencións da Unión Europea e o Instituto Galego de Vivenda e Solo.
Está en marcha un plan especial do Goberno para reparar os danos dos temporais nas estradas en Galicia, nas estradas nacionais. Comezaron a traballar na que vai dende A Coruña a Tui, na que enlaza Santiago co País Vasco ao longo da costa cantábrica e tamén na autovía das Rías Baixas, e prevén estender esas obras a máis de 2.000 puntos da nosa rede viaria. Traballaremos en estradas tan importantes como a A6, a A52 ou a A8, e nas principais estradas convencionais de Galicia de titularidade estatal. Imos intervir aproximadamente en 2.000 puntos. Imos realizar o traballo de asfaltado en 262 km de rede estatal. E que todos eses puntos en tantos kilómetros da nosa rede viaria están afectados por esas fochancas derivadas dos temporais. Ademais, o mal tempo impedía un correcto mantemento das capas de rodadura, porque é un traballo que non se pode facer con chuvia. Sabela, cal é a razón? Toda España hai máis de 35.000 kilómetros de estradas que teñen algunha deficiencia no seu asfaltado. En boa parte, esas fochancas, eses deterioros están provocados pola climatoloxía adversa destes últimos tempos. Hai moita maquinaria nos centros de conservación e tamén nas empresas de enxeñería listas para arranxar eses desperfectos nas estradas, pero se continúa chovendo non se poden facer eses traballos. Por que? Cal é o motivo? Porque depende a curación da mezcla, depende enormemente das condicións climatolóxicas. A compactación da mezcla. Cando chove, ningunha técnica de carretera se debería de aplicar. Notase que non hai mantenimiento. Sempre botan a culpa a velocidade, pero as carreteras dan pena, porque está aí cada socavón que flipas. Hai fachancadas por todos lados. Vas detrás dun camión e de repente atopas unha e non che dá tempo a safar. Home, outro día reventei unha roda mesmo. Estás que ir... A maioría dos accidentes son culpa disso. Os traballos de conservación das estradas son capitais para que as infraestructuras estean en boas condicións durante todo o ano. Agora, como o tempo é algo máis complicado, é preciso arranxar esas fochancas profundas dun xeito, digamos, máis tradicional. Pero para a superficie é habitual agora comezar a utilizar máquinas como estas que fan un traballo que se chama con método de microaglomerado en frío. En que consiste exactamente? Esta técnica non vale para reparchar fochancas nin baches, hai que facer un bacheo previo, necesita regularidade superficial. É un espesor de aproximadamente uns 8 milímetros e mellora enormemente as condicións de adherencia do vehículo ou do neumático, neste caso, o pavimento. Caldas de Reis segue pendente de que se anule definitivamente o proxecto dunha variante que tiña a oposición de moitos veciños. O secretario xeral dos socialistas galegos deu onte por feita a paralización dese proxecto. Os populares recordan que non ten competencias para facer eses anuncios, avisan de que van seguir movilizándose. Porque quen fai o anuncio dese arquivo non é a persoa que ten a potestade para facelo, non é nin o delegado do goberno, nin ningún representante do goberno de España, e, polo tanto, alguén ten que explicar por que o señor Besteiro fai ese anuncio, e segundo, porque a credibilidade do señor Besteiro nos merece pouco respeto dado os antecedentes. Apareceu o cadáver da moza de 20 anos que se buscaba en Santander despois de afundirse unha pasarela. No accidente morreron outros 5 mozos, todos eran alumnos dun centro de formación profesional. Os servizos de emerxencia localizaron este mediodía o cadáver da moza de 20 anos desaparecida o martes ao derrubarse unha das pasarelas de madeira da senda costeira de Santander. Segundo a delegación do Goberno en Cantabria, o corpo atopouno un dos membros dos GEO da Policía Nacional que participaba no operativo de busca. No accidente morreron outros 5 mozos, todos eles alumnos dun centro de FP próximo á capital cántabra. Só sobreviviu outra moza que permanece ingresada no servizo de medicina intensiva do Hospital Valdecilla. Os falecidos tiñan entre 19 e 22 anos e eran veciños de Camargo en Cantabria, Baracaldo e Balmaseda en Vizcaya, Guadalaxara e Almería. O dispositivo de rescate mobilizou axentes da Policía Nacional, Garda Civil e Policía Local, ademais de persoal dos Bombeiros, Protección Civil, Cruz Vermella e Salvamento Marítimo. Supoñan que están na cama en plena madrugada cando de repente escoitan un estrondo e lles cae enriba a casa.
Eso é o que lle pasou a unha muller de 70 anos en Albacete. Quedou atrapada baixo os cascallos, ferida pero consciente, e os bombeiros conseguiron liberala despois dun proceso moi laborioso. O susto foi tremendo, pero por fortuna non está grave. En Canarias detiveron unha nai de 30 anos por un crime que arrepía. Matou a súa filla de 20 meses e despois paseouse co cadáver no colo polas Palmas de Gran Canaria. Os veciños alertaron a policía, que tratou de reanimar a nena sen éxito. Os investigadores creen que a afogou no mar. E caeu unha rede que trouxo a España 55 mulleres ucraínas baixo falsas promesas e que usou as súas identidades para abrir contas bancarias e apostar en liña. Os 12 detidos chegaron a estafar case 5 millóns de euros. O grupo desenvolvera un sistema de fraude informática con múltiples identidades que lles usurparon a máis de 5.000 cidadáns de 17 nacionalidades distintas. Italia está conmocionada polo caso dun asasino en serie que parece sacado dunha película de terror. O sospeitoso é un condutor de ambulancias e creen que foi el quen matou varios pacientes aos que tiña que trasladar, Javier. Si, a Fiscalía da cidade de Forlì, no norte de Italia, investiga un mozo de 27 anos, traballador da Cruz Vermella, sospeitoso de asasinar polo menos a 5 persoas maiores mentres as transportaba en ambulancia entre hospitais e residencias na rexión de Emilia-Romaña. Segundo os investigadores, as vítimas sufrían paradas cardíacas durante o traslado ou pouco despois, e crese que o condutor podería administrarlles algunha sustancia para provocar a morte. Durante meses, as mortes non levantaron sospeitas porque as vítimas eran anciás e con problemas de saúde, pero a autopsia solicitada pola familia dunha muller de 85 anos falecida en 2025 fixo saltar as alarmas. O sospeitoso, que nega os feitos, foi apartado do seu posto mentres continúan as pescudas. O maior narcosubmarino que se viu nunca no mundo interceptouse en Ecuador. Este que ven ten 35 metros de eslora, capacidade para 4 tripulantes e máis de 5.000 kilos de droga pode levar. A Armada ecuatoriana localizou uno preto da fronteira con Colombia, cargado con suficiente combustible como para chegar ata Australia. Agora investigan se pertence ao cártel mexicano do Mencho, abatido hai 2 semanas. As estradas deixannos de novo unha desgraza. Un mozo de 23 anos morreu en Lugo despois de bater o coche que conducía contra un árbore. Con el viaxaban outros 4 rapaces, todos amigos, viñan de pasar a noite xuntos. 2 están graves no hospital, Noelia. Circulaban pola estrada que vai paralela ao paseo do río Rato cando saíron da vía e bateron contra esta árbore que vedes ás miñas costas. Debido á violencia do impacto, o conductor faleceu no acto. Outro dos ocupantes era o que avisaba a emerxencias. Decía que non podían sair ao exterior polos seus propios medios. 2 dos rapaces están feridos graves, outro resultou ferido leve. A policía investiga as causas deste grave accidente, entre elas o exceso de velocidade. Coa luz do día, no lugar do accidente poden verse os restos do vehículo en que viaxaban os 4 mozos. Bateron contra esta árbore e quedaron atrapados. Un deles avisaba a emerxencias. O condutor falecía no acto e os outros 3 ocupantes resultaban feridos. Sí, e outros 2 graves, non? Os 2 están no ULA, un na UCI e o seu pronóstico é reservado. O terceiro ocupante quedaba ferido leve. Os 4 son amigos, teñen entre 20 e 23 anos. O accidente ocorreu tras unha curva, non hai marcas de freada, polo que se investiga como posible causa o exceso de velocidade. Claro, a velocidade sí que é verdad que está a 30, non sei se respetamos ou non. Non sei, en este caso non creo. A veces vemos aquí coches que parece que van ellos solos, É unha vía con moito tráfico, uns 4.000 vehículos usan a diario, en a que a velocidade está limitada a 30. Nela xa houbo recentemente outros accidentes. Parece que te vienen pisando por detrás. Si pasan animais, cruzan xabarís. Es una carretera llena de curvas, pouco arcén. Con esta vítima xa son 12 os falecidos nas estradas de Lugo no que vai de ano. A siniestralidade aumentou case un 40%. Un choque múltiple con 4 coches implicados provocou o caos contra as 8 desta mañá na circunvalación de Vigo. 2 dos vehículos quedaron desfeitos, atravesados no medio e medio da estrada e formouse, polo tanto, un atasco importante. Os bombeiros tiveron que sacar de entre os ferros unha das condutoras que foi trasladada ao hospital e houbo outros 3 feridos leves.
Imos agora cun accidente no mar, un choque entre dous pesqueiros fronte ás costas de Ferrol. Un dos barcos foi a pique, pero por sorte outro pesqueiro rescatou os dous tripulantes. Andrea, levounos aí a porto. Sí, efectivamente, están a salvo os dous tripulantes que ían a bordo do pesqueiro Peruca e tamén os 9 que ían no cruceiro de Pazos tras o naufraxio que ocorreu esta pasada madrugada. Non hai feridos, pero o Peruca quedou completamente afundido, polo que a outra embarcación salvou estes dous tripulantes. Logo de salvalos a eles e tamén algúns materiais que quedaron flotando no mar, dirixíronse cara aquí, cara a este porto de Lorbé, en Oleiros, e logo continuaron o seu percorrido cara a Sada. Seguro que lembran estas imaxes, é unha vila de Sicilia en Italia que literalmente quedou ao bordo do abismo porque a chuvia acumulada este inverno abría unha fenda enorme na terra. Pasou xa máis dun mes, eles seguen sen poder volver ás súas casas. Aquí en Galicia, outro corremento de terras deixou ao bordo dun cantil unha casa de Perves en Miño e van ter que derrubala. A situación da vivenda dá vertixe. Está situada en riba da praia de Lago, en Perves, e as chuvias das últimas semanas provocaron un corremento de terra que a desplazou varios metros e ameaza con caer no areal. O propietario herdouna e estaba condicionando a para habitala. Agora ten que derrubala. Os veciños da zona teñen claro a orixe do problema. O anterior propietario tivera permiso hai máis de 50 anos para facer un muro de contención. Alguén o denunciou e Costas ordenou a demolición. Desde entón, o terreo non deixou de ceder e as últimas chuvias intensas fixeron o resto. Vino una pala y se lo quitó y desde aquella la casa fue cediendo, el terreno fue cediendo. Un pouco a facer grietas aquí na carretera, un pouco. Xallo que eu, por exemplo, a meu irmão no campo e caeu as escaleras de baixada á praia. O corremento de terra tamén provocou o afundimento dun treito da estrada que pasa por enriba da praia e que comunica Perves e Miño. O vial permanece cortado e obriga os veciños a dar un rodeo para accederen ás súas casas, pero o que máis lles preocupa é que o terreo siga cedendo. Es que eso si no hacen un muro de contención le va a caer. La carretera va para abajo. Tenemos que pasar por arriba y perdemos mucho tiempo y tenemos mucho miedo para que si carretera cae, porque vivimos aquí muy cerca de la carretera. A Deputación da Coruña, titular da estrada, encargou un estudo xeotécnico e xeofísico pola vía de urxencia para determinar o alcance do movimento do terreo. Logo redactarase o proxecto e executarase a obra a maior brevidade. En Narón investigan a orixe dunha intoxicación por salmonelose de alumnos que participaron nun club de debate. Os 200 participantes comeron o mesmo menú que, entre outras cousas, levaba ensaladilla. Demetrio, ese pode ser un ingrediente fundamental. Sí, aunque de momento haberá que agardar ainda os resultados desas probas as que apuntabas agora mesmo que se están a practicar aos alumnos e as alumnas xunto cos mestres que estaban a participar neste encontro de debate aquí neste Pazo da Cultura de Narón. Todo apunta aquí un dos platos que comeron ese día, o martes pasado, pudo ser a causante desas gastroenterites que están a padecer bastantes alumnos e bastantes profesores que participaban neste encontro, pero como dicíamos, hai que agardar ainda os resultados desas probas para confirmar se trata dun novo caso de salmonelose, no que sí, a ensaladilla podría ser determinante para as causas que poderon provocar estas malestar entre os alumnos participantes. Continúa a folga dos médicos de atención primaria en Galicia. Non houbo acordo entre o sindicato Omega e a Consellería de Sanidade. Polo momento non hai novas reunións ademais previstas. Hoxe o seguimento da folga, segundo o Sergas, é do 5,25%, van 17.000 consultas canceladas polo paro. Os médicos piden un límite no número de pacientes que atenden cada día. O conselleiro insiste en que a súa vontade é a do diálogo. O problema da atención primaria non se resolve simplemente limitando o número das consultas facultativas. E a cuestión non é esa, cual é o número adecuado, aceitado para un facultativo. A cuestión é como eu cambio o modelo de atención primaria buscando o mellor para os profesionais e o mellor para a poboación. Estes días hai moita incerteza entre os turistas que tiñan programadas viaxes a Asia, África Oriental ou Oceanía. Eses voos fan escala obrigatoria en aeroportos do Golfo, que están agora mesmo en zona de guerra. As axencias de viaxes empezan a programar rutas alternativas.
A escalada no conflito en Oriente está xerando caos no sector turístico porque a conectividade de Europa con Asia e Oceanía faise en gran medida a través dos aeroportos de Doha, Qatar e Dubai. Eso afectou a infinidade de voos que fan escala aí, ou voos directos que paran aí, ou escalas para o sudeste asiático, para Asia en xeral, para Japón, para África Oriental. A repercusión mídese a nivel mundial, pero tamén local. Peregrinos procedentes do Oriente están cancelando as súas viaxes a Galicia. Empezaron a xurdir xa as primeiras cancelacións, sí que é certo que hai xente que está preocupada por o que va a pasar de cara aos seus voos, non? Dende as axencias de viaxes ofrecen asesoramento e queren transmitir tranquilidade. Se teñen calqueira medo dicindo non viaxar, pois evidentemente axudámosles a facer os trámites para recuperar os cartos ou cambiar as datas. Aconsellan agardar e non cancelar sobre todo as viaxes programadas de cara ao verán. As máis inmediatas teñen opción de cambios ou reembolsos, así o anunciaron as principais aerolíneas que operan no Golfo. Os voos destas próximas datas pois pódense cancelar, que non existe ningún tipo de gasto de cancelación para ello. Dende as axencias de viaxe tamén están ofrecendo rutas alternativas. Vir con outros voos directos, utilizar outras alternativas que non sexa precisamente pasar por onde está o conflito nestes momentos. Aconsellan, iso sí, contratar seguros con boas coberturas e, sobre todo, inscribirse no rexistro de viaxeiros que ofrecen a súa web o Ministerio de Asuntos Exteriores. Van coñecer agora a Brenda, unha moza de Ourense que se está abrindo camiño nun sector que sempre foi moi masculino, o dos talleres mecánicos. Brenda é mecánica de coches, ten 23 anos e hai un ano que abriu o seu propio taller no barrio ourensán da Carballeira. Desde pequeña siempre estuve rodeada con mis primos, siempre estuvimos jugando con cosas de eso, de coches, motos, montando... Sacando pezas e volvendo a montalas. E aquí estou, con meu xogo favorito, convertido en profesión. Chamome Brenda e son mecánica. E este é o meu taller. Antes de emprender, estivo formándose no sector e collendo experiencia na Asociación Provincial de Talleres de Reparación de Vehículos do Ourense. A raíz de eso, pues monté lo que es esto, mi sueño, y pues con apoyo de mis padres y con apoyo de mi socio, claro. Podemos cambiar las ruedas, cambiamos aceite, hacemos las distribuciones, embragues, sin problema, un poco de todo. Al acabar teniendo los cursos y teniendo todo y poder crear algo y poder llevar algo adelante y tener un propio trabajo para trabajar para ti. A súa afección converteuna en profesión, nun oficio onde as mulleres aínda son minoría. Ao principio di que os clientes miraban a raro, pero Brenda xa demostra que a mecánica non entende de xénero e si de profesionalidade. Como un estereotipo. Están acostumbrados a taller mecánico hombre, no taller mecánico mujer. Entonces, claro, al principio del todo sí que fue como, wow. Siempre me preguntan, ¿y no hay un chico aquí, un mecánico? Y digo yo, sí, está mi socio, que también es mi mecánico, y después también estoy yo sin problema. Es algo que no es que no lo asimilen, sino que les parece raro, entre comillas. Pero después, pues ya se confían y ya es todo bien. Pouco a pouco vai afianzando a súa relación cos clientes. Quedan encantados porque Brenda é moi perfeccionista. Un año después vamos a hacer un año en abril y sin problema ninguno. Y para adelante, y los que quedan, espero. E contenta, non? Contentísima. Entre ferramentas, motores e coches para lavar e reparar, Brenda pasa a xornada abrindo camiño e rompendo cos estereotipos, demostrando que unha muller tamén pode ser unha boa mecánica. Con marzo chegou a primavera meteorolóxica, toca facer balance do inverno, seguro que non lle sorprende saber que foi o máis chuvioso dos últimos 25 anos e, aínda que non o pareza, tamén foi o máis cálido do normal, sobre todo o pasado mes de febreiro. E a imaxe e o son que nos deixa este inverno. Foi moi chuvioso, xa logo tiñamos escamas. A verdad é que foi duro a comparación de outros anos e agora só ver oscuro xa parece que ten un medo de que volva a chover. Yo creo que desde el año 2001, que fue un invierno similar, que hubo una crecida del río muy grande, no hubo tanta lluvia. Foi o inverno máis chuvioso do último cuarto de século, recolléronse de media 800 litros por metro cadrado, máis de 300 só no mes de febreiro, que foi extremadamente húmido. E tamén podemos dicir que está entre os 4 máis chuvioso da serie histórica, é dicir, desde 1961. Saben que pasaba as frontes, os días seguintes o que nos entraban unha e outra vez eran masas de aire moi frías,
polar marítimo que daban lugar a neve. Por eso este ano, unha característica tamén deste inverno é que tivemos moitos días de neve. A pesar da neve, foi un inverno cálido. A temperatura media estivo 6 décimas por riba do habitual e ata 1,5 graus se nos centramos só no mes de febreiro. Sí, pues se ve que estoy más mayor y tengo más frío. Bueno, igual foi polo tema da chuva, que igual sí que notamos máis frío. Rigo un pouco puxen, o que facía falta era o impermeable. La lluvia condiciona mucho las temperaturas. Os ceos cubertos deixaron temperaturas suaves polas noites. Segundo Meteo Galicia, as mínimas rexistradas foron de media 2,8 graus por riba do que é habitual. 2026 é un ano para estar moi pendentes do ceo e tamén pola eclipse total do próximo 12 de agosto, porque Galicia, ademais, aquí vai ser unha zona privilexiada para observala. Conta con 9 destinos Starlight, esas zonas recoñecidas en todo o mundo polo ben que pode observarse o ceo e as estrelas. Os seus responsables de turismo reunían os concellos desas áreas. Buscar un bo lugar onde mirar o ceo o 12 de agosto sabendo que a eclipse será total en Galicia por riba desta diagonal que une Cabana de Bergantiños e Viana do Bolo. Iso inclúe 6 dos 9 destinos Starlight que temos no país. Nos outros 3 verase a un 99%. Vai ofrecer un mapa de posibilidades para ver o eclipse. Este encontro cos 9 destinos Starlight que hai en Galicia e pois ver que propostas teñen como lugares privilexiados para observar o ceo. O feito de que sexa importante non ter diante obstáculos nin accidentes xeográficos concede vantaxe ás zonas de máis altitude como os Ancares ou Trevinca. Aproveitar esta oportunidade e despois organizar evidentemente moitas actividades paralelas e colaterales ao propio eclipse, que temos que ter claro que un turismo de calidade, do que se desarrolla inexorablemente en zonas rurais e isto ninguén non lo vai a poder quitar. Hoxe, os 9 destinos Starlight reuníronse para poñer en común axendas, actividades musicais, culturais, científicas. O eclipse sea o máis fructífero posible para todos aqueles que queiran observar o fenómeno. As reservas hoteleiras superan xa o 90% nas zonas de observación. Os reis inauguraron esta mañá Arco, a Feira Internacional de Arte Contemporánea. Don Felipe e Dona Leticia percorreron algúns dos espazos e pararon a falar con galeiristas e artistas. Cos reis estaba o ministro de Cultura, que escoitou algunhas protestas dun sector que leva anos pedindo a rebaixa do IBE cultural. Unha edición de Arco reivindicativa, o sector reclama a reducción do IBE para competir en igualdade de condicións cos países da contorna. É como un símbolo de non considerar a nosa actividade como unha labor cultural. Villar dirixe Nordés, a única galería galega presente nesta edición da Feira Internacional de Arte Contemporáneo. Fainos un repaso de algunha das obras que presenta. Na maioría dos casos a obra máis recente ou incluso inédita para a feira, como no caso de Rosendo Cid, no caso de Ansel Huete, pois obras da súa última produción, no caso de Pablo Barreiro e de Julia Huete hai obras que amosaron fai poucos meses na galería. De Galicia, dos Montes de Ourense chegou a madeira queimada no pasado verán. O proxecto 350.000 hectáreas, o espazo de descanso da feira, lembra a vulnerabilidade da paisaxe rural. Déixanos un xigante das letras portuguesas. Antonio Lobo Antunes faleceu aos 83 anos. A súa extensa obra foi traducida a máis de 20 idiomas e chegou a ser considerado un firme candidato ao Nobel de Literatura. Máis cousas para este próximo 8M. Os socialistas galegos queren poñer o foco na desinformación como forma de violencia contra as mulleres. Unha campaña en redes difundirá vídeos para denunciar a manipulación do discurso sobre a igualdade. Se un pasa un pouco de tempo nas redes, comproba rapidamente que aparecen todo tipo de mensaxes. Comentarios que ridiculizan o feminismo, información directamente falsa ou discursos que intentan cuestionar avances que custaron décadas conseguir. No Congreso, dúas mulleres activistas, unha iraniana e outra cubana, foron as protagonistas da xornada que organizou o Grupo Popular con motivo do 8M, baixo o título Muller e Liberdade. Elas contaron as súas historias de loita e defensa de outras mulleres nos seus países de orixe.
En Galicia volvemos a recuperar o inverno. Este é un mapa que representa esta tarde con ese temporal marítimo, sobre todo dende a Costa da Morte cara ao sur, con esa nortada importante que imos ter segundo vai avanzando a tarde, con esas precipitacións que han continuar, sobre todo nesa zona máis norte, na Mariña e no noroeste, sumando acumulacións. De novo falamos de aviso amarelo por chuvia e, ollo, vai frío. Agora mesmo case toda Galicia está por baixo dos 10 graus. Seguro que lle soan estas frases, son xa historia desta casa, Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia, pero son historia tamén de todos os galegos. Agora recórdannos dende as rúas da Coruña e de Vigo que dende os debuxos animados, os programas, o deporte, todo é mellor a galega. Na era das redes, a historia desta carta ten chicha. Envioulle a presidenta do Celta a Madonna, que quere da antiga raíña do pop, ela, pois a camiseta celeste que a cantante fundou no seu histórico concerto en Balaídos do 29 de xullo de 1990, ese que contraprogramaron dende Riazor cunha grande estrela do momento, Prince. O Celta quere saber se Madonna aínda conserva a camiseta por un casual pedirlla e incorporala ao arquivo histórico. Para animar a resposta da cantante, o Celta anuncia un xesto de agarimo cara a ela antes do partido contra o Madrid mañá en Balaídos. Así que estaremos atentos. Boa tarde.